Mirade, isto que estades vendo aquí é un campeón do mundo junior e un campeón de Europa absoluto. E é Díxeno ben, díxeno ben. Dúas veces campeón do mundo junior e campeón de Europa absoluto, hai 15 días. E é un chaval galego, un chaval que vive en Oleiros, e é un fenómeno, mira, é espectacular, espectacular, espectacular. No programa 400 de Land Rover ven a pintar a mona un tío grande, o campeón de Europa de patinaxe, Lucas Yáñez. Campeón de Europa absoluto. Que tal, Lucas? Como estás? Moi ben, aquí estamos. Jo, eu me quedo, dígoche a verdad, eu quédome mirando hipnotizado a ver todo, pero sobre todo os saltos, os xiros. Isto é unha barbaridade absoluta, eh? Máis complicado, sí. Este exercicio, este é do Mundial Junior ou é do Campeonato de Europa? No, Campeonato de Europa este. Isto foi hai nada, canto sí, hai? Unha semanita. Claro, pero tú foras campeón do mundo junior con Eso 18 anos, non? Sí. Ahora tes 20, xa se che ve unha persona maior. Bueno. E eu non sei se esperabas do Campeonato de Europa. A ver, Bueno. entendo que ibas a por eso. Pero... Sí, a ver, iba por la medalla, pero bueno, conocí a los participantes que ya me ganaron el año pasado cuando quedé tercero del mundo en senior pero bueno, iba ahí concentrado para ganar y al final pues se pudo, ¿no? Espectacular, eh? La Xa che verdad digo, que me salió muy bien, por eso gané tamén. No. É hipnótico, quer dicir, o traballo que facedes. Non sei, se, me puxeron os compañeros de redacción que a min algo me chama moita atención tamén, de que tes como unha perna máis forte que outra. Bueno, ahora ya no, porque lo corregí para prevenir lesiones, pero Pero non entendo eso. Porque hago todo con la derecha. Caigo todos los saltos con la derecha. Entonces, ah, vale, cando fas o salto, cae sempre ca mesma claro, perna. Recepciono siempre con la misma pierna. Entonces fortalécese máis, ou Eso es. Y de pequeño tenía problemas de cadera, de rodilla, y me mandaron fortalecer la Mira izquierda. que foto tan chula, eh. Mira que fotos, brutal, eh. Espectacular, eh. Ti entrenas na Coruña? Eso es. No pabellón de Sí, que está al lado de Riazor, sí. Que está en Riazor. Vale. Pero tú vives en Oleiros. Sí. Tú tes unha relación, eu entereime hoxe desto, eh? Tú tes unha relación moi especial con Mondoñedo. Eso es. Eu tamén, porque eu son un pouco de Mondoñedo tamén, eu estudiei alí 4 anos. Creo que tuven que coincidir con teu pai, incluso, creo. Puede ser, sí, de jóvenes. Teu pai era de Mondoñedo? Sí, pinchaba ahí en un garito que tenía ahí en Mondoñedo y bueno, salía de fiesta por ahí con los colegas y tal. Digo era porque, bueno Sí, falleció hace tiempo. Deixounos hai xa hai tempo, non? Sí. Como eres tú un neno, non? 17 años. O sea, tiñas tú 2 anos. Sí, eso es. Vale, e el era de Mondoñedo, e en Mondoñedo, a este chaval, entre a xente de Mondoñedo, fixeron como unha recolecta de cartos para o campeonato de Europa, do mundo junior. Del mundo junior, sí. Como foi eso? Pa Argentina. Bueno, al final pues era una copa que no era oficial para la federación y no nos costeaban el E tú non tiñas el cartos viaje. para ir. No, eran 4.000 euros y pff, me costaba. E os de Mondoñedo armaron aí unha Sí, movida. los amigos de mi padre hicieron una andaina y una recolecta y bueno, hay un amigo que se llama Lolo que tiene ahí una tienda y iban dejando ahí un donativo y tal y al final pues se pudo. Lolo, intento que é un amigo de teu pai, me imagino. Eso es. Eu conozco a un Lolo tamén, que era amigo Sí, meu. algo me dijo, algo me dijo. Sí. Sí, me mandó una foto curiosa. Boas noites, Lolo. Lolo, boas noites. Isto ao hormiguero sale sempre ben e a nós non sale ben. Molaba ahora que apareciese. Lolo, boa noite. Que boas noites. Que tal? Ben. Lolo é de Mondoñedo, eu que armou un pouco todo isto, é amigo meu de cando eu estivo a Mondoñedo. Eu non sei, eu coincidiría co padre de Lucas, Lolo. Supoño que sí, algunha Sí. vez cando... Porque tú de copas salías, non? Eu de copas, sí, cando era novo, sí. Pero teu pai era da miña... Eu son do ano 71. Buf, creo que es más mayor. Sí, no, era máis maior, non? Sí, era Oye, máis maior, sí. e tú, a ver, entre todos, pero tú armache un pouco a movida pa que este home pudera ser campeón do mundo junior, eh? Sí, hombre, bueno, non sei si pregúntalle si vai agora en octubre ao Mundial, non sei si vai ao final ou non. Eso es un tema polémico que no... Pero é un mundial ahora. Hay mundial, pero no me convocaron porque tuve ahí, bueno, no me clasifiqué, tuve ahí un mal campeonato en el de España, quedé cuarto y imposible, ahora ya... Non queres falar do tema? No, a mí me da igual. Pero non entendí moi ben, o sea, hai campeonato do mundo ahora. Sí, este año sí, pero al quedar E non cuarto... te convocou quen? La federación, porque quedé cuarto de España. Pero eres o campeón de Europa. Bueno, no sé. Le deseo mucha suerte a mis compañeros. Sí, claro, hombre, son compañeiros teus. Eso es. Claro, a ver, aí está o tema de que cando foi o Campeonato de España facía moi pouco que, por desgracia, que lle fallecera a má. Entonces el non foi moi... Campeonato de España foi hai pouco. Claro. Entonces non estaba el moi concentrado en esas cousas normalmente. Pero bueno... É que vamos parar aí, aunque señala máis 10 segundos, é que este tío ten todo o mérito que ten de ter un talento descomunal, de traballar como un animal, porque para facer isto hai que traballar como un Bueno, animal. pero sabes que ten de bo que non vaya ao Mundial? Dime. Que vai vir a celebrar a San Lucas. Ah, a San Lucas de Mondoñedo, eh? Son ahora. Vai vir, vai a vir a celebrar o Campeonato de Europa con nosotros. Que te parece? É que, eso, perdixe a teu pai moi pequeno, con 18 anos, e a túa nai hai 2 meses. Sí, justo una semanita antes de ir al Campeonato de España y bueno, fallé ahí, uf, no iba concentrado y al final pues quedé cuarto. La federación no contó conmigo para bueno, esperar al europeo y a ver qué pasaba. Lo gané y ahora pues no sé. Xa, o sea, fuche capaz. Eso é tremendo, Lucas, o sea, morrendo túa nai 2 meses, que era unha rapaza da miña edad, e un mes e pico máis tarde eres campeón de Europa, tío, eso é moi grande. Oye, Lolo, Dime. E xuntaste esos cartos pa que el fora ao campeonato junior e despois tú fuche a Mondoñedo A dar una clase de patinaje por allí. Sí. Tienen un club y bueno, quedé con ellos para que cuando volviese hacía ahí una clase de patinaje. E fuche. Eso es. Que maravilla. Sí, xa veo o ano pasado, sí, Habrá que en volver. noviembre, diciembre. Oye, Lolo, E ahora volverá, claro. Este tío merece moita pena, eh? Moito. Ten moito mérito, moito. E, oh, eu síntome moi orgulloso porque sabes que eu sempre me síntome que son de Mondoñedo e, joder, que Mondoñedo fagamos cousas tan bonitas, pois tamén me dá moito gusto. Moitas gracias. Bonito, sí. Moitas gracias, Lolo. Nada, pois nada, que Lucas, que contamos contigo pa San Lucas, vale? Eso es, nos vemos Un saludo. en Mondoñedo. Un bico, gracias, Lolo. Chao, Ven comigo por aí. chao. Mirando pa alí. Pa alí? Sí, mirando pa alí. Jo, que tamén me dá unha rabia que non vayas ao Mundial. A mí también. Quero dicir, sendo campeón de Europa. Ya te digo. Ostras. Pero bueno. Lucas quere ser bombeiro. Eso es. Pero de vocación. ¿Cómo O sea, de sempre che vocación? gustou ser, Sí. sempre tuveche na cabeza eso. La verdad que sí, mi preparador físico es bombero y me gustan los turnos que tiene. Pero e non se pode.